Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Estáse chegando fin de ano. Si ti eres das persoas que celebra a entrada no ano novo con uvas e non te apetece poñelas así deste xeito que é un pouquiño soso, vouche aprender a facer un xeito máis divertido, fácil para presentar as uvas e que queda moi molón. Vannos a facer falta uvas, unha masán ou unha pera por cada comensal, un pouquiño de zumo de limón e palillos. Vamos a empezar por facer un pouquiño de zumo de limón. Si a un limón lle facemos así, vai a ser moito máis fácil de exprimir. Cortámolo. Vamos a empezar pola pera. Vamos a facer un porco espiño. Buscámoslle a forma de que, imaginádevos, que isto é o fusiño e que mira cara arriba, porque se o poñemos así, é como se mirara cara abaixo, e vai a ser un porco espiño triste, entón poñémolo o fusiño cara arriba. Temos que conseguir que se manteña quieto, non que nos caia, entonces poñémolo así, e donde pouse no chan, facémoslle un corte. Non ten que ser un corte grande, solo un corte plano para que se aguante de pé. Agora, con un cuchillo pequeniño, vamos a pelar o que vai a ser a súa cara. Non nos pasemos moito para aquí e para atrás, solo a parte de adiante. E se vedes que lle quedaron aquí como cortiños de pasarlle o cuchillo para estonala, moi suavemente podémola como suavizar, endereitar, raspala un pouquiño para que lle quede unha cara suave e lisa. O rabiño da pera vai a ser o fusiño do porco espiño, pero bueno, así está moi largo, entón podemos cortar así casi a carón. E agora, para que se nos manteña a fruta blanquiña e non se oxide, botámoslle ben de zumo de limón, pringámola ben de zumo de limón e así aguántase blanquiña hasta que a sirvamos. Agora vamos collendo as nosas uviñas e poñémoslle un palillo. O xeito de poñerlle o palillo é por donde arrancamos a uva non, porque se pode poñer negra por aquí e non queremos que se vexa feo, entón poñémoslle por aquí, pola parte de atrás. Solo hasta que empece a salir por aquí. E agora vamoslle clavando as uvas no que sería a espalda do porco espiño. Vamoslle poñendo equidistantes e sin apretar moito. Mirade, solo entrou ese pouquiño. Pa que quede gancho para despois poder coller a uva así. Tampouco non é necesario facer isto xusto antes de tomar as uvas, porque non te podes poñer con estas cousas. Pódese facer incluso pola mañán, cando estás preparando todas as cousas, isto pode quedar feito. Solo tes que procurar botarlle un pouquiño tamén de limón donde lle fixemos daño ás uvas, xusto na punta, para que así non se oxiden e queden así de bonitas. Imos a facer as canastillas de masán. Cando escollades as masáns para facer as canastillas, fijádevos que a parte de abaixo sexa o máis lisa posible para poder pousala e que non abanee. Se non, pois habería que facerlle un corte co cuchillo para que se mantuvese estable. Con paciencia, coidadiño e uns acabocados destes, vamos vaciando a masán, con coidado de non achegarnos demasiado á beira da fora, porque senón podería rompernos. Que nos quede así unha canastiña con un grosor un pouquiño considerable para que non nos rompa. Agora podemos endereitala un pouquiño
vedes que me quedan como as formas dos bocados, pois podemos endereitar un pouquiño facéndolle así. A isto haille que botar zumo de limón, bastante, para que non se nos oxide e non se nos poña fea. Ahora vamos con esta parte, vamos a facer a parte de arriba da canastilla. Facemos como se fose unha cruz, non? E estes cortes que fixemos, vamos a dar un cortiño así, de lado, e do outro lado. Para facer unha cousa como isto. Xusto enfrente, facemos o mismo. Mais ou menos calculo así, e fágolle para aquí un, e para aquí o outro. Isto dividido á mitad, para aquí un, e para aquí o outro. Así que sacolle este cachiño, e ao outro lado tamén. E quedaríanos algo así. Bueno, pois agora vamos a facer o que son os pétalos. E no medio de cada un destes vamos a sacar así un bocado. Para iso pousamos así a masán e facémoslle isto. Para un lado e para o outro. Quitamos ese cachiño e así en todos os pétalos. Isto é o que temos que conseguir. E para que non se nos oxide e nos quede feucha, xa sabedes, dámoslle con zumo de limón, abundante. Agora temos dúas maneiras de enganchalo. Como nos encaixe mellor, vai a depender de cada peza de fruta e de como fixéramos esta flor. Podémolo anclar así, con dous palillos, o sea, apoiando dous pétalos e clavándolle dous palillos. Ou metendo un dos pétalos por dentro para que apoie nos outros dous, así ou así. Asentámola e clavamoslle aquí os palillos nun dos pétalos e no corpo todo da masán de abaixo. E agora só temos que encher das nosas uvas preferidas en dentro da nosa canastilla de masán. Eu neste caso vouvos a facer agora unha canastilla roja e vou a poñer uvas blancas e nesta canastilla verde vou a poñer uvas moradas. Vamos a ir co detalliño de poñerlle os ollos aos porcos espiños. Son cuñas de masán. Xa vos digo eu, poñolla sempre cuñas de masán. Secádelas un pouquiño, máis que nada, porque resbalan bastante e así, se están secas, son máis fáciles de manipular. Simplemente poñendo ya así no sitio que escollades e apretando, xa se clava na pera e xa queda genial. Mirade que cousa máis cuquiña, Non me dixades que non. Resulta atractivo. E deste xeito tamén son moi fáciles de comer, porque só habría que agarrar así o palillo, tirar, clon. Que vos iba a dicir, se vos gustou este vídeo, non marchedes sin darlle a like. Non olvidedes suscribirvos se ainda non estades suscritas. É unha cousa que vos quería pedir. Tendesme que axudar a compartir este vídeo moitísimo, porque como vou un pouquiño tarde, e fin de ano xa está aí, aínda que estas cousas quedan moi molonas tamén en cumpleaños, e así adornan moito unha mesa, que non é o mismo poñer unha piñoca de uvas así, pousada nun plato, que poñelas así, non me dixades. E sobre todo, non vos olvidedes de ser super felices. Coidádevos, portádevos ben e a modiño cas uvas.